dominio público marítimo terrestre. Unha delas, a da Onza de Oro, foi demolida e recuperouse o espazo no que se atopaba cun proxecto integrador e respetuoso co medio ambiente. É unha recuperación medioambiental do que era o muelle da antigua Onza de Ouro, no que se levan investido pois ni máis ni menos que 800.000 euros. 800.000 euros que é para recuperar toda esta zona para o disfrute de todos os veciños e veciñas de Pobra, pero para todos os galegos e galegas que queiran a vir disfrutar deste extraordinario paisaxe. Eu creo que é un asunto máis, é un punto máis de colaboración entre o Goberno de España e neste caso a Pobra do Caramiñal. Unha colaboración que nos últimos anos ven deixado uns investimentos por casi 5 millóns de euros de valor. A intención do Goberno da Pobra é seguir nesta liña coa demolición da nave de Adasa, que aínda permanece na zona, en estado de abandono, supoñendo un obstáculo para a recuperación integral desta zona costeira. Posibilitou a recuperación dunha parte da praia oculta ata o de agora, non? Que polo recheo que se fixera no seu día para as actividades que se realizaban nas factorías que existían aquí. Contamos agora cunha amplia superficie para pasear a carón do mar e agardamos que nun futuro se poda incrementar. Como xa dixera a principio de ano, cando se acercou a subdelegada do Goberno para comprobar o avance desta obra, a nave de Adasa é a estrutura que queda en pé e o Concello, desde logo, aposta polo seu derribo. Seguimos traballando niso, aínda que sabemos que non é algo doado debido ás circunstancias que presenta esta propiedade privada. Non é esta a única actuación que o Executivo local desenvolveu para poñer en valor o núcleo da Ribeiriña. Nos últimos anos procedeu tamén ao acondicionamento da contorna do centro sociocultural e a dotación de novos servizos e programas de dinamización do rural.